A medicina personalizada é unha medicina que trata de responder ás singularidades de cada persona. Todos somos absolutamente conscientes, porque o vivimos, de que os medicamentos nos afectan de modo distinto, as patoloxías que podemos ter se manifestan de modo distinto en cada persoa. Digamos que o corpo humano é tan complexo que responde singularmente ante as enfermedades, ante os medicamentos. Isto se sabe dende sempre. O que pasa é que antes esa medicina personalizada fundamentalmente era proba e erro. Vamos a ir vendo como che van as cousas, non? Como vai en ti este proceso e como vai en ti a cura e como vai en ti a resposta aos medicamentos. Claro, eso se quere sustituir por algo moito máis científico-tecnolóxico. E temos cada vez máis datos porque estamos absolutamente sensorizados, hai imaxes, hai datos da nosa vida, e temos ferramentas que cada vez son mellores explotando esos datos e sacando información e incluso coñecemento a partir deles. Se isto o aplicamos ao mundo da saúde, vamos a poder cada vez practicar máis unha medicina que coñece de forma anticipada cales son as túas singularidades e, por tanto, pode traballar contigo de un modo mellor e con mellores respostas.